Bo día a todas e a todos. É un placer para min hoxe estar aquí. Creo que é un día de orgullo e de alegría. Eu vou dirixirvos nada máis unhas breves palabras para explicar precisamente por que me sinto tan emocionada de estar aquí con vos hoxe. A primeira cuestión que creo que é importante sinalar no botar a andar deste diario é que, para min como feminista e como muller, a cuestión da autorrepresentación é fundamental. Cando deixamos que outras e outros nos representen, e estamos vendo constantemente, pois aparecemos transformadas en monstros, aparecemos transformadas en vítimas, aparecemos transformadas en persoas sen capacidade para a acción. É fundamental que teñamos a nosa propia voz, entre outras cousas porque Galicia, como demostra a iniciativa de Sermos Galiza, e moitas outras que están vivas cada día, temos moitísima capacidade a nivel de iso que se chama a base para poñer a andar moitas cousas que despois permanecen no invisible. E cando somos invisibles non temos capacidade para xenerar entusiasmo e para revolar e para remuñar outras persoas ao redor dos nosos proxectos. É fundamental, polo tanto, ter un diario que nos permita estar todos os días na rúa, estar todos os días en contacto coa cidadanía para poñer esa visibilidade dos proxectos que levamos adiante. E tamén, e xa moi brevemente para rematar, nun tempo no que os medios son máis que nunca a voz do seu amo, nós temos a posibilidade de ser donas da nosa propia voz. Temos a posibilidade de ser donas do discurso, temos a posibilidade de ser donas do económico, algo fundamental porque é o único que nos vai dar sustentabilidade, e temos a posibilidade de ser donas da vontade. E creo que iso é o que estamos aquí celebrando hoxe, que todas nós temos a vontade de levar adiante este diario e tamén de seguir cun proxecto que implique a toda a cidadanía e que estea presente físicamente no día a día con todas nós. E espero que esa vontade sexamos capaces de transmitila, eu polo menos a iso me comprometo no día a día, como o propio diario ten que ser, que é onde se fan as revolucións máis importantes. Grazas.